Pois sí, chegámonos hasta terras orensanas. Aquí en Celanova vamos a compartir unha xornada de caza maior cos compañeiros. Acompañádeme. No, voy a llamar a la perdona, tranquilo. Sí, que marchedes. Morbo. Ci sono descampado que puxemos onta a cousa aquel, a Igarián, estaba ali. E saben os tres porcos e eu mirando, e quedamos tres quietos mirando por aí. E vai, hasta logo. Non se soupo nin pa onde foi. A mí me quedó quieto porque tengo miedo de tirarle para abajo. Estábamos aí. No sé el carajo que le pegue lo que no es.
Agora só falta que se poñan a berrar os Está dous. no cuchillo. A berrar os dous un co outro. No, así desde entre a carretera y a pista. Estábamos naquela línea. Mataron el uno, un macho bueno, bonito. Meu xenro, sí. Teu xenro matou unha porca que estaba preñada. O sea, No, preñada non está está parida. parida. Está parida. Como agarres.
Bueno, pois isto foi o que deu de sí esta xornada de caza tras os xabaliles por terras orensanas.